Diferentes opinións na Praza de Abastos de Ribeira en canto á venda de peixe e marisco durante o Nadal. Algúns vendedores sinalaron que as ventas foron boas, mentres que outros pensan o contrario e creen que agora poderán vender unha maior cantidade. As verduras e froitas tamén se manteñen á alza. As ventas de peixe, marisco e verduras durante o Nadal na Praza de Abastos de Ribeira non deixaron indiferente a ninguén. Por unha banda, algúns creen que durante estas festas as ventas de peixe foron moi pobres porque a xente decantouse máis polo marisco. En cambio, outros vendedores de vieiras, bois ou langostinos amosáronse satisfeitos nestas datas. Pois foise vendendo algo, pero un ano moi pobre, para min, desde logo, moi pobre. Non foi ningunha cousa que ganar as cartos, non. Foi unha cousa moi pobre. A xente xa tiña de todo, tiña mariscos e tiña de todo que o colleu xa anteriormente, uns meses antes, entonces pois eu penso que a xente que xa estaba con todo preparado. O produto daqui vai carísimo, tía, eu non podo traer aquí 4 ou 5 mil euros en marisco, tía, comelo eu, entonces. Aquí a xente de Ribeira, estamos en Ribeira, non sei se sabedes, estamos en Ribeira. En Ribeira é un puerto de mar, aquí tráeme 2 centollas, tráeme 4 kilos de almejas, tráeme un pinto, tráeme un badeixo, aquí non vai nadie á lonja, á plaza, quero dicir, nin os restaurantes xa van directamente á lonja. Esta é unha plaza un pouco complicada. Aínda así, sinalaron que o peixe comezou a consumirse en maior medida estes días, onde a xente xa non fai un gasto tan alto como en Noiteboa ou fin de ano. Bueno, peixe levaron porque estaban moi cansados da carne e nós hoxe vendemos moito peixe porque estaban cansados de todos estes días de tanta carne, eso é moi ben, hoxe vendemos moi ben. E un pouco chincho e todo eso, vendemos 2 caixas de chincho e foi o que a xente máis lle gustou levar, sabes, para freír, para cambiar. Que queres que che diga? Eu non sei, xente non... Tuvemos lobinas, tuvemos lenguados, tuvemos coruxos, teñen unha cola de rapa aí, para a xente non sei que comen, tío. Van ao súper, non sei. Eu non vin tanta... E pedido xa non tuve nada, que os anos anteriores ainda me pedían 4 centolas, ou outro 2, e traeme 7 lenguados, e traeme tal, un San Martiño, pero esos pedidos acabaron. A pesares deste incremento, non agardan uns vindeiros bons meses de ventas. Mal, porque este fin de ano, todas estas navidades non foi nada, non lle encontrín nada de ganancia ni nada deso, comido polo servido, como dio outro. Situación diferente nos mariscos, algúns vendedores amosáronse moi satisfeitos polas ventas nesta tempada. Aínda así, creen que a campaña máis forte xa rematou e os vindeiros meses descenderán notablemente. A vieira, os langostinos ou os bois foron algúns dos mariscos máis demandados no Nadal. Toda a campaña de Navidad hubo bastante xente, sí. A primeira semana, que foi, bueno, a anterior a esta, hubo pouco marisco, pouco peixe, pero, bueno, despois esta última semana, se hubo moita máis xente. E xente, bueno, como todos os anos, ven acudindo á plaza e nós estamos contentos, sí. Foi unha boa campaña, sí. A campaña fuerte xa acabou o día de Noitevella e ahora para Reyes pode haber algo, pero bueno, nin a mitad, vamos. A vieira, o boi, o langostino, o que máis, e o peixe tamén, o rape, o rodaballo, o lenguado, son os produtos que máis se foron vendendo, sí. Contentos tamén se amosaron nos postos de verduras e froitas, indicando que non agardaban vender tanta cantidade. Ademais, as ventas continúan aumentando estes días debido que os compradores optan por unha dieta máis lixeira. Os grelos, a coliflor ou o repolo son as opcións preferidas. Esperábamos nós tanta venda este ano, Sí. E agora, mira, vendeuse ben, pero agora ao pasaren estes días máis, a xente quer depurarse. A verdura, os grelos, xudías que din sin elas, o sea que vendese ben. Grelos, repolo, de todo, o lajumbre, brécole, de todo, O lajumbre para facer purés, non sabes, levan zanahoria, o sea que non hai problema, puerros. Suelo terlle de todo isto, o lajumbre suelo ter, sí. Ahora un pouquiño máis tarde estamos acabando, pero estáse vendendo moi ben.